A verdade, esta é unha cuestión interesante, non? Porque poderíamos dicir, sen temor a equivocarnos, de que inicialmente incluiu fundamentalmente a, digamos, sectores que podríamos asociar, digamos, ás clases populares, non? Ou fragmentos ou, digamos, estratos baixos, os estratos máis baixos das clases medias, moitas veces tivo que ver, digamos, con o que se poderían decir traballadores en nómina do réxime, xa fora da administración do Estado ou de todo o aparello burocrático do Partido Único, por dicir así con un termo antigo, non? Que hoxe non se utiliza unha especie de clases de servizo do réxime, non fundamentalmente clase funcionarial administrativa de rango baixo, pero a verdade é que tamén algúns sectores da poboación de clase traballadora tamén accederon, digamos, á vivenda social, non? Moitas veces a través dos sindicatos nos que estaban encadrados obrigatoriamente, ou a través de xente que coñecían nun sindicato, porque se corría bastante a voz e chegaban noticias de que a organización sindical ou a Central Nacional Sindicalista en tal cidade ia a facer, sobre todo nos anos 40 e comezos dos 50, unha promoción de vivendas sociais. Ás veces tamén atopas, é verdade, digamos, familias e individuos das clases traballadoras, non? Ou incluso ás veces a vivenda social durante os primeiros 20 anos do franquismo está destinada estratégicamente tamén cunha finalidade política a intentar, sempre dunha maneira insuficiente, paliar as necesidades de vivenda de algúns colectivos profesionais específicos. Particularmente, por exemplo, e moitas veces en colaboración coas propias empresas, o caso dos mineiros, pero tamén, por exemplo, o caso dos mariñeiros, que no franquismo non son mariñeiros, son pescadores, non? Porque se basan na figura de esa denominación na figura de San Pedro, non? Podes atopar un pouco isto, non? Hai unha amalgama entre, digamos, clases de servizo de nivel medio baixo de funcionarios e empregados do réxime, do Partido Único, e tamén, ás veces, xente, digamos, das clases traballadoras ou das clases populares, non? Cun niveis de renda, en xeral, baixos. O que é realmente interesante é que o problema que tivo o franquismo é que realmente, entre os problemas que tivo unha política de vivenda, que tivo bastantes, parte das clases medias que apoiaban o réxime non se sentían representados por esta oferta de vivenda. En todo caso, a oferta pública de vivenda foi, isto creo que é importante, foi estructuralmente insuficiente durante todo o franquismo. Acentuadamente nos anos 40 e 50, nos anos 50, a mediados dos anos 50, hai un xiro moi importante na política de vivenda, mesmo se crea un Ministerio da Vivenda e se pon a un falanxista tan significado como José Luis de Arrese á fronte, que foi secretario xeral do movimento, que ademais era arquitecto, non? E aí hai un xiro moi importante onde o fundamental é subsidiar a capacidade constructiva da iniciativa privada, que ata daquela o Estado non conseguira involucrar dunha maneira decidida na construcción de vivenda social, con fórmulas, digamos, de subvención, vantaxes fiscais, pago dunha certa cantidade de cartos por vivenda construída, e, digamos, orientando en boa medida a oferta de vivenda social a outros sectores máis acomodados dentro da clase media. Isto fundamentalmente entre mediados dos 50, de tal maneira que se vai xenerar unha oferta encuberta de vivenda social, por dicirlo así, para a clase media, e vai prevalecer unha oferta de vivenda social de máis baixa calidade para intentar fundamentalmente solucionar o problema do asentamento dos chabolistas en vivendas que se construen en, digamos, barrios periféricos das cidades, en grandes polígonos, e habitualmente vivenda de moi baixa calidade, cun nivel de servizos sociais e de infraestructuras comunitarias ou infraestructuras e de servizos comunitarios moi inexistente, non? Sen alcantarillados moitas veces, sen rúas asfaltadas, sen beirarrúas, sen dotacións, digamos, culturais, asistenciais, servizos sociais en xeral, digamos, culturais, escolares, recreativos, deportivos, sin transporte público, sin semáforos, etcétera, etcétera, non? E aí vai xurdir, en moitos casos, nas grandes cidades, e non son nas grandes cidades, a
capacidade autoorganizativa destes antigos chabolistas horizontais convertidos agora en chabolistas verticais, como ten dito algún autor, vai ser digamos, a súa articulación asociativa vai ser importante para o xurdimento do movimento veciñal en España, nas grandes cidades, nos barrios periféricos das grandes cidades, pero tamén en cidades de tamaño medio ou máis pequenas, capitais de provincia, etc. etc. O importante é isto, non? A idea dunha política de vivenda, digamos que socialmente diferenciada en función de cal fora o receptor, en a que se involucra fundamentalmente a partir de fines dos 50 a iniciativa privada para satisfacer unha demanda crecente de vivenda da clase media, en tanto que a oferta de vivenda máis puramente social queda en mans da obra sindical del hogar, do Instituto Nacional da Vivienda, con unhas calidades significativamente máis baixas e co apremio de intentar resolver a presión que significaba para o réximen a extensión de grandes, a asistencia de grandes extensións de poboados chabolistas, pois en Bilbao, en Madrid, en Barcelona, en Valencia, en núcleos de infravivenda existen en todas partes. É tamén moi significativo que esa vivenda social de máis baixa calidade vai estar tamén ubicada nos barrios, mesmo nunha cidade como Santiago, e moitas outras, nos barrios que son daquela máis periféricos, onde o valor do solo tamén era menor. Creo que hai fundamentalmente unha conflictividade de carácter fiscal, que ten sobre todo, que é unha conflictividade fiscal, de carácter fiscal no mundo rural, ten unha tradición pois longuísima no rural, a esa conflictividade fiscal ou antifiscal, que no caso do final do franquismo na transición se ve reflectida fundamentalmente no conflicto pola cuota empresarial da Seguridade Social Agraria. Despois, habería unha conflictividade de carácter, eu lle chamaría productiva, que ten que ver tamén cun tema que despois se vai a convertir en clásico, que é a cuestión dos baixos prezos de venda da produción agrícola, digamos, da denuncia permanente do marxe de beneficio dos intermediarios comerciais. Iso vai levar a moitas formas de movilización e de protesta distintas. E despois habería un terceiro gran bloque, dende o meu punto de vista, que serían os conflictos que teñen un carácter máis ambiental ou socioambiental. Non son únicos, porque despois hai outras reclamacións históricas que teñen que ver, por exemplo, coa moi activa na transición, moi importante, a reclamación da devolución ás comunidades dos montes veciñais en mancomún. Sería outro tipo de conflicto. En todo caso, sí que hai unha variedade importante de conflictos socioambientais que ten moito que ver nos anos 70 tamén coa cuestión estructural da crise do petróleo, da crise enerxética, que leva ao Estado franquista e a moitos outros estados, non só no caso da ditadura, a, digamos, volver a orientar a súa ollada cara a explotación de recursos endóxenos, por exemplo, de recursos minerais, por exemplo, de areais, etcétera, etcétera. E así aparecen conflitos, por exemplo, como o conflito de Baldaio, ou aparecen, por exemplo, o conflito de Encrobas, ligado a unha explotación mineira a ceo aberto, ou aparecen outro tipo de conflictos que non ten que ver coa explotación de recursos naturais, pero sí que ten que ver coa crise do petróleo, como a cuestión da estrategia estatal de crear un plan nacional de enerxía nuclear e unha rede de centrais nucleares, que no caso galego ten un exemplo moi claro, na oposición á construción da central nuclear de Xove. O propio conflito da autoestrada, do Atlántico, tamén digamos que vai nesta liña, aínda que ten, digamos, unhas motivacións un pouco distintas, ten que ver basicamente coa afectación de espazos de uso agrario, ten que ver tamén coa ruptura das dinámicas de comunicación intercomunitaria a causa da autoestrada, etcétera, etcétera. Houve moitos axentes, e axentes moi distintos, O primeiro axente que temos que destacar, evidentemente, son as comunidades locais. Logo tamén estaría ben preguntarnos por que en determinados espazos, digamos, do trazado da AP9 hai máis conflictividade, noutros apenas hai conflictividade ou en outros incluso non hai. É dicir,
que ten que ver eso coa articulación asociativa e as tradicións políticas de movilización previas desas comunidades, non? Ese é o primeiro axente. Despois, hai tamén que ter en conta as organizacións político-sindicais, e particularmente, evidentemente, as de esquerda e nacionalista, as de esquerda e as nacionalistas, que van a ter un papel bastante importante de apoio digamos, as movilizacións dos afectados, non? Incluso creando instancias organizativas de coordinación, non? Unha coordinadora de afectados pola autopista, pola autoestrada, e despois, por exemplo, hai que ver tamén o papel que vai ter no conflito da autoestrada, como igual que noutros conflitos que teñen lugar en Galicia e en España dos anos 70, o que son as profesións técnicas, tamén determinados intelectuais, sobre todo no ámbito das ciencias sociais, así como profesións técnicas, non? Por exemplo, estou pensando en arquitectos, estou pensando en médicos tamén, estou pensando expertos en xeral, non? Vai pasar en Xove, pasa na autoestrada, pasa noutros conflictos, non? Digamos que hai un conglomerado de expertos técnicos que ás veces incluso traballan para a administración, digamos de científicos e de intelectuais, cunha participación moi importante dos científicos sociais, que van participar activamente no conflicto como asesores das comunidades locais e tamén como constructores dun discurso que legitima a protesta, ou polo menos que complementa outros elementos do discurso, non? Logo, tamén nese conflito é moi importante a empresa como actor tamén. A capacidade que a empresa, que Autopistas del Atlántico, vai ter tamén para proxectar o seu discurso a opinión pública, e particularmente os medios de comunicación, con campañas de publicidade bastante importantes nos medios de prensa escritos e incluso elaborando informes que son públicos e publicados, non? E tamén contando cun apoio bastante importante, o cal tampouco é algo estrano, do Colexio Oficial de Enxeñeiros de Camiños, non? É dicir, hai actores múltiples, e logo tamén é importante como no caso do conflito de autoestrada hai unha converxencia participativa de movimentos sociais, é dicir, pois na zona dos arredores de Pontevedra, que vai ser unha zona bastante conflictiva, por exemplo, o Concello de Vilaboa ou a parroquia de Salcedo, aí tamén hai vasos comunicantes moi importantes entre o movemento que reivindica a devolución dos montes veciñais e Mancomún e o movemento anti-autoestrada. Por exemplo, nos barrios periféricos de Vigo ou da Coruña van a ser tamén zonas de bastante conflictividade. Evidentemente son cidades onde a movilización social nos anos 70 do movemento obreiro e do movemento veciñal é bastante significativa, non? Entón, hai vasos comunicantes importantes, non? Isto eu creo que o podemos predicar ou podemos dicir que casi todas e todos nós, é dicir, eu creo que facemos en xeral como sociedade un uso moi funcional ou hiperfuncional dos espazos e non reflexionamos apenas sobre os espazos. Sobre todo me parece moi interesante entender como esos espazos se foron transformando no tempo e como esos espazos estiveron dedicados a outros usos, non só a outros usos dun punto de vista habitacional, non só a outros usos dun punto de vista da actividade económica, senón que a outros usos dun punto de vista das relacións humanas, das relacións interveciñais, da sociabilidade, das manifestacións culturais, do valor patrimonial polas cousas. É dicir, é verdade que existen iniciativas comunitarias, iniciativas políticas tamén, moitas veces de recuperación dese patrimonio local, pero moitas veces tamén están moi descontextualizadas ou non están pensadas dunha maneira máis globalmente explicativa dos ámbitos espaciais concretos, non? Por exemplo, por poñer un exemplo, eu creo que, por exemplo, nunha cidade como Compostela, ainda que ten habido iniciativas deste tipo, pois temos moito patrimonio que podemos asociar ás prácticas económicas
de sociabilidade e culturais da xente corrente que non están suficientemente ben recuperados. Estou pensando nos lavadoiros, non? Ou estou pensando en particular, por exemplo, no lavadoiro de Cornes, que non sei se o coñecedes, que está oculto en medio dun mato, dun descampado, non? Pois, por exemplo, pero así hai moitísimos exemplos, non? Pero non só eso, tamén con un patrimonio máis popular, pero tamén, é dicir, pois tamén podes sair á rúa e preguntarlle á xente onde está o colexio dos irlandeses. Alguna xente te respostará e outra xente terá moitas dificultades para respostar. E creo que todos nós vamos descubrindo cousas interesantes de historia local, non? Temos tamén que esforzarnos máis por adaptar, digamos, a linguaxe e o rexistro das nosas publicacións a un público xeral e non estar tan permanentemente refuxiados na xerga e nos discursos da comunidade académica, non? É dicir, unha cousa é a comunidade académica, outra cousa é, digamos, a aplicabilidade social do noso traballo e tamén a nosa responsabilidade social como historiadores e como cidadáns, non? Entón, podemos traballar máis, eu creo que nos falta traballar máis ou que unha parte do noso traballo teña que ver coa elaboración de recursos didácticos que se poñan a disposición dos ámbitos escolares, non? Porque, en xeral, a miña experiencia, en este caso máis como pai, é que os materiais, en xeral, hai moitas excepcións, os materiais que teñen que ver con ensino de historia e a forma de ensinar a historia, polo menos na miña experiencia de velo na educación primaria, é tremendamente tradicional, tremendamente memorística, carente de aplicabilidade. É dicir, pois non sei, cuestións como, por exemplo, a mí me parece moi importante, cada vez lle dou máis importancia no meu traballo, cada vez me importa máis coñecer a historia do local. Eso me importa cada vez máis, das identidades locais, dos barrios, da propio proceso histórico de construcción de cidade, por poner un exemplo, non? Por exemplo, o tema da vivenda é super satisfactorio facer visitas ou saídas de campo cos meus alumnos e alumnas, pois a coñecer, digamos, ir ao terreo, explicar como funcionaba a política de vivenda, é unha maneira de visualizarlo moito mellor, é unha maneira tamén de revalorizar e de mirar con outros ollos o noso patrimonio urbano, non? O noso patrimonio social tamén, dende o punto de vista do recoñecemento das identidades de barrio, das sociabilidades veciñais. Eu creo que hai tres campos, non? Para min, traballar máis coa comunidade, colaborar máis coa comunidade e interactuar máis coa comunidade, aproveitar, na medida do posible, os novos soportes e a súa capacidade de difusión e, despois tamén, intentar traballar máis ou ter máis preocupación pola elaboración de recursos didácticos, non? E tamén por ter unha certa incidencia na mudanza didáctica, que en moitos ámbitos se leva facendo tempo e que tal vez nós, na historia, non sei se o facemos suficientemente. Para min, creo que en todos os ensinos, en todas as fases do ensino non é suficiente. Así de público temos. E ora, nesta universidade hai un máster de xénero. Vale, e ora conto-vos. Ten 40 plazas. Este ano están as 40 cobertas. Ni un solo home. Facer algunha brincadeira na clase dicía que o precedente máis directo de Luar, do programa de gallos, etc., eran os coros e danzas da sección feminina. E había quen se botaba as mãos á cabeza, e digo, non, a lectura da pluralidade que existe aí, da etnicidade, do folclore, é exactamente a mesma. A persoa investigadora vai completamente atentas e depende da boa vontade do persoal dos arquivos, que afortunadamente adoita ser espectacular, pero creo que non deberíamos depender desta boa vontade, non? Decías que non bebías viño e eu vencho vin beber. Ou as mulleres, cando van á taberna, levan o xarro escondido debaixo do mantelo, non? Hai cantigas que expresan esta realidade da discriminación tremenda de algo tan importante como era o viño.